Os nenos e nenas que nacen hoxe nos hospitais galegos chegan ao mundo chorando como a case sempre, pero seguramente con menos motivos, porque todos veñen amparados por leis que os igualan en dereitos básicos. Pero, aínda que todos nazan nos mesmos hospitais, cada un é da súa casa e a súa familia vai lle dar unha formación que lle vai dar ou quitar oportunidades na vida. Diso é do que vai tratar este capítulo, do que significou ao longo da historia de Galicia a casa e a familia na que se nace. Neste capítulo de Historias de Galicia imos de falar de tres familias, unha nobre, outra fidalga e outra labrega. E tamén falaremos da casa e da familia mariñeira. Os nobres loitaron por ter poder, os fidalgos, sobre todo por aparentar que o tiñan, e os labregos e os mariñeiros loitaron por sobrevivir. Outra diferenza era que os nobres vivían en castelos, os fidalgos en pazos, e os que traballaban a terra e o mar vivían en casas. A primeira historia deste capítulo aconteceu neste castelo de Soutomaior hai 550 anos. O seu protagonista foi un home clave na historia de Galicia. Era fillo dun conde, pero o seu pai nunca o quixo recoñecer como fillo. Este mozo é Pedro Madruga, fillo bastardo do conde de Soutomaior. O seu pai non quixo recoñecelo e por iso non poderá herdar ningún título nobiliario nin o patrimonio familiar. Como moitos outros fillos naturais, bastardos ou espurios de nobres, o protagonista da nosa historia está destinado a ser clérigo. Pedro xa leva varios anos no mosteiro e esta mañá recibiu correspondencia do seu irmán, Álvaro Páez, fillo lexítimo e herdeiro da casa de Soutomaior. Nela, e con gran pesar, comunícalle a recente morte do seu pai, Fernán Yáñez de Soutomaior. A noticia alimenta a amargura de Pedro. Sábese descendente de dúas das principais familias e casas nobres de Galicia. A súa nai era a casa de Monterrei, e o seu pai era Fernán Yáñez de Soutomaior, pero el non é nobre nin a priori ten posibilidades de selo. Nunca saberemos con certeza por que o pai e a nai de Pedro Madruga, sendo os dous nobres, nunca chegaron a casar. Pero sí sabemos que daquela, máis ca hoxe, o matrimonio non se rexía polo amor nin pola necesidade de recoñecer os fillos ilexítimos para convertilos en herdeiros. Actualmente seguen existindo en Galicia litixios polos que alguén reclama un título nobiliario. É o caso de Francisco Abraldes, este albanel de Ribeira, que leva máis de 20 anos pleiteando coa xustiza para que recoñeza que ele é o marqués de Abraldes. De conseguilo, el, igual que Pedro Madruga, pasaría de plebeo a nobre. Pero a nobreza ten xa desde a Idade Media normas moi estrictas para a transmisión de títulos nobiliarios. Na nobreza era o fillo varón máis vello quen recibía o título nobiliario, os dereitos de propiedade sobre fortalezas, casas e terras e de dominio sobre os servos. O problema complicábase cando non había descendentes lexítimos. Se algunha clase social era pechada na Idade Media, esa era a nobreza. Nobre érase por nacemento ou non había maneira de selo. Era un dereito de sangue. Pero como toda regra, esta tamén tiña a súa excepción. Esta mañá na cara de Pedro xa non se aprecia ningunha amargura. Segue tendo a mesma expresión de determinación, pero o seu futuro acaba de cambiar de horizonte radicalmente. Diríxese cara ao castelo de Soutomaior acompañado por un emisario do seu medio irmán, Álvaro Páez de Soutomaior, quen ao non ter descendencia intercedeu ante o rei de Castela Enrique IV para que lexitime ao seu medio irmán para a sucesión da casa de Soutomaior. Finalmente, o rei accedeu á súa petición. Pedro Madruga fíxose co título de conde de Soutomaior en 1468 ao morrer o seu irmán e valedor Álvaro asediado aquí en Tui polos irmandiños. Vendo o perigo,
Pedro fuxiu a Portugal e desde ali un ano despois encabezou a reacción dos nobres galegos que significaría a derrota definitiva dos irmandiños. No ano que pasou no país veciño entablou amizade co rei portugués Afonso V e ali Pedro Madruga casou cunha nobre portuguesa. Esta é Teresa Tábora, convertida xa en muller de Pedro Álvarez de Soutomaior. É filla dun cabaleiro portugués que lle deu un gran dote para levar ao matrimonio. Acaban de chegar de Portugal e o seu marido estálle ensinando as dependencias do seu castelo. Como todo matrimonio da súa clase social de finais do século XV, o seu non foi froito do amor, senón dun acordo de interese entre dous grupos familiares que buscaba tamén reforzar unha alianza entre a Casa de Soutomaior e a coroa portuguesa. Desde Portugal, Pedro Álvarez de Soutomaior organizou un exército facilitado polo rei e os nobres portugueses e iniciou a reacción dos nobres galegos contra os irmandiños que o levaría ás portas de Santiago, onde coa axuda do arcebispo Fonseca derrotou a 10.000 irmandiños. Pedro Álvarez de Soutomaior obrigou os irmandiños derrotados a reconstruir o castelo de Soutomaior e este de Sobroso, que tamén era da súa propiedade, e que os irmandiños derrubaran durante a segunda revolta. Pero, por circunstancias políticas complexas, Pedro Madruga acabou enfrontándose aos dous piores inimigos que podía ter un nobre galego daquel tempo: os reis católicos e o arcebispo Fonseca. Iso marcou o seu futuro, o da súa familia, e acabou significando a eliminación da nobreza galega como elite social con poder propio. Pedro e Teresa tiveron 7 fillos. O maior, Álvaro, o seu herdeiro, foi educado na corte dos reis católicos e acabou traizoando o seu pai. Herdou o señorío de Soutomaior co apoio e a confianza da coroa de Castela, a condición de se converter no novo prototipo de nobre galego, sumiso á vontade dos monarcas casteláns. Isto fixo que o seu pai se refuxase en Portugal e desde ali tratou inútilmente de deserdalo. O final de Pedro Álvarez de Soutomaior segue envolto no misterio. Desapareceu en 1483, cando se dirixía a Alba de Tormes buscando a gracia e a reconciliación cos reis católicos. Esta é a asinatura de Pedro Álvarez de Soutomaior ou Pedro Madruga. Non sabemos o que dirán estas letras da súa personalidade, pero sí sabemos que era un home decidido e incluso cruel cos seus inimigos. Pasou a historia como Pedro Madruga porque sempre madrugaba máis cos seus inimigos para sorprendelos antes de estaren listos para a batalla. Como os demais nobres do seu tempo, tamén foi señor de moitos servos. Do traballo dos campesiños viviron desde sempre en Galicia as clases privilexiadas, a nobreza, a igrexa e desde o século XVI unha clase social nova que sempre se mirou no espello da nobreza, a fidalguía.